eu creo que está todo basado nun empoderamento da forza física. Sempre devaluaron as mulleres no sentido de ti non podes, eso non é para ti, eso é cousa de homes, deixo estar, teu irmán chegalle máis, ti non tes control para un enchufe, ti non tes control para poñer isto a funcionar, as máquinas son cousas de homes e valoran na forza física ou no tamaño corporal que pode facer o traballo ou non, cando o traballo pode facer dignamente calquer persona, pero vimos arrastrando esa tara dende sempre. Isto non é traballo de homes, os homes nunca choran, estamos nun velorio e os homes non choran, vaite de aí. Ou se un home se decata de que unha muller ten un problema e se arrima a ela, entonces xa veñen as burlas e veñen eses deterioros. E iso sigue existindo e sigue marcando, porque como nós os coitamos, pois levámoslo a nosa vida, a práctica. A veces na escola hai algúns nenos que din non podedes xogar a eso ou din vos algo, porque, por exemplo, sobre todo no fútbol. Xogo baloncesto e as moitas veces que tuven que buscar nun club para apuntarme foron moi poucos exemplos. Como maioría hai como 10 de masculino e como 4 de femenino. Y también en los anuncios de juguetes, esos son, en mi opinión, los más atrasados de todo porque los hacen muy extravagantes intentando dar una figura femenina muy falsa. En los bebés, por ejemplo, ya cuando nacen los marcan azul o rosa, dependiendo de su sexo. Para eso está el negro. No tiene por qué ser una mujer inferior a un hombre, o al revés, creo que están en igualdad, deberían estar en igualdad. Si la gente vive en una casa, duermen en esa casa y comen en esa casa y todos tienen el mismo derecho y deber de cocinar, de comer y de todo. Entonces, que se repartan las tareas, que para eso está. Va evolucionando nós, a xente, os papás, a xente que me rodea e que vivimos como vivimos, xa empezamos a ter esa conciencia, xa colaboramos, xa facemos. Eu desde pequeno sempre colaborei, porque me tocou, porque fun criado así. Criei-me nunha sociedade machista, miña nai era máis machista que o meu pai. A xente que me rodea e que convivimos, eu vexo que os pais, os homes, colaboran na casa, fan cosas na casa. Xa non é, pois eu non axudo, si axudan. O que hai que buscar é o complemento. Pois que eu non estou na casa, pois ti traballa e faino, pero cando estou na casa eu fago, e se estamos os dous, o repartimos. É o que me pasa a min e a moita xente daqui do barrio, que vexo que hai esa colaboración, un cambio, non é todo malo. Tamén os rapaces e os homes son víctimas do caso que dicías ti, tua nai era máis machista, e ao mellor non tiña culpa, tamén era viña de unha costumbre así. Por iso que a igualdade é boa para todos, pero para todos, incluso para os homes tamén, porque é que os criaron dunha maneira que agora non entenden o que está pasando, esta revolución. Tienen que seguir siendo el Capitán Trueno toda la vida, si son un pouco sensibles ya los tachan de algo que no le gusta. Es que también son víctimas en el fondo. La igualdad a cualquier nivel es buena siempre. Si encuentras a la persona que te entiende, te respeta, es la base. O xénero non importa, o que importa é a personalidade. Son hombres, son feministas. Viva o feminismo. Sempre libre e viva. Nós tamén podemos. Eu creote. Ser muller ou ser home é indiferente. Todos somos pertencentes á mesma raza, á raza humana. Non somos contrarios, somos complementarios.